A xornada comezou con chuvia, pero a unha do mediodía o sol pegaba con forza na praza do Concello de Cambados. Todo estaba listo para dar comezo a unha nova edición da Festa do Albariño. E que viva Caracol! Que viva Cambados! Que viva a Festa do Albariño! Cambadeses, cambadesas, que empece a festa xa! A compañía de teatro Caracol foi encargada de dar o pregón. Os seus membros ocuparon todas as fiestras da primeira planta do Concello. Houbo introdución musical, unha pequena representación, moito humor e tamén emoción. Fixemos que Caracol deixe unha pegada imborrable na vida de moita xente. A dedicación e paixón polo teatro enriquece a cultura dun pobo. O pregón deu paso ao tradicional corte de cinta para inaugurar un paseo da calzada xa ateigado de xente, porque do que ninguén dubida xa é do poder de convocatoria dunha das festas máis populares, agardadas e multitudinarias de Galicia. Impacientes estábamos xa de que chegara o momento, despois de todo o traballo de organización que conleva, que quero poñer en valor, non? Porque cando vimos de festa, vemos o viño, vemos a festa, vemos as actuacións, pero non valoramos o traballo que hai detrás na organización e na elaboración dos viños. A feira de exaltación dun produto extraordinario como é o viño albariño. Eu dicirlle a xente, por suposto, que consuma con moderación, pero que sepa que detrás dunha botella de viño hai paisaxe, hai territorio, hai valor engadido, hai historia dunha comarca. Se o viño é o protagonista indiscutible desta cita, tamén o é o sector vitivinícola das Rías Baixas. Ata 43 adegas estarán ata o domingo 6 no Paseo da Calzada, ofrecendo ao público as súas elaboracións. Nada, que a xente o pase ben, que lle guste o viño, é unha añada moi boa e a colleita de 2022 foi moi boa, así que esperamos que o disfrute a xente. Estamos encantados do ano pasado, que foi a primeira vez que vimos un ambiente genial, con moita ledicia por todas partes, e nada, aquí empezando. Intentamos sempre estar á altura do que é a festa, non? E utilizar a festa como unha exposición dos nosos produtos, das nosas variedades, dos nosos estrenos, o sea, que traemos estrenos á propia festa e probar o viño que realmente vai a que concursan premio e atender os nosos clientes que temos espallados por toda a rexión. Eu agradecerlle a todos os bodegueiros, viticultores e todos que participan nesta festa, tamén as autoridades, o Ayuntamiento, que estamos traballando para isto